Boa temperatura e unha paraxe excelente no río Eo para a práctica de xogos acuáticos. Non me creía que había ver tantos hinchables, porque a mí me encantan los hinchables e hace moito que non los uso. Na área recreativa de Chao de Pousadoiro, en Ribeira de Piquín, principiaba o programa de actividades fluviais organizado pola Deputación para este verán. Vamos a ir en kayak. Vamos a dar una vuelta de 15 o 20 minutos. Hoy me voy a subir a un kayak por primera vez. Coa mesma ilusión e gañas gozaron preto de 50 rapaces e rapazas a partir dos 3 anos de idade. Hoxe coincidiu co final de un campamento que estuveron facendo os Ribeira Fútbol Sala, que é un club de fútbol sala que leva o nome de Ribeira de Piquín alá onde chega, e que decidiron terminar as actividades dese campamento co inicio desta actividade fluvial. Remaron nos kayaks, baixaron polos tobogáns e xogaron unha e outra vez no resto de instalacións hinchables dentro e fora do río. Me tiré en plancha, chegué al final e buah, me lo pasé genial. Foi moi divertido. O circuito tiña un percorrido perfectamente organizado. Vai por grupos de 10, 4 grupos de 10, vale? E cada un na súa posición durante 20 minutos. E hai unhas marcas que son as setas, que é o que delimita a distancia de seguridade. As medidas de seguridade extremáronse dende a súa chegada á praia fluvial. Durante este mes de xullo e en agosto, a rapazada doutros 9 concellos da provincia terá a oportunidade de participar nestas actividades fluviais de balde, incluídas no Plan Impulso da Deputación. Esta fin de semana tócalles os de Trabada e Alfoz.